Si Juan non podía ser de outra maneira, estamos moi pendentes das estradas, sobre todo tras coñecer que unha persoa perdeu hoxe a vida nun accidente. Este producíase arredor das 2 da tarde na A8 a seu paso por Guitiriz, cando un guindastre impactou contra unha furgoneta de conservación de estradas e atropelou a 4 operarios. Un faleceu, 2 continúan en estado grave e o cuarto está ferido en estado leve. Como dicíamos, moi pendentes toda a tarde imos estar das estradas porque toda Galicia está en alerta amarela por tormentas e por ventos. Tamén case toda a costa está en alerta vermella por ondas que poden superar os 9 metros e tamén o plan Inungal continúa activo e preocupa a situación en 6 ríos, entre eles o Ouro en Foz e o Lérez en Pontevedra. O accidente da A8 non é o único que se registrou nas últimas horas por esta borrasca. Máis de 1000 vivendas da zona norte de Santiago quedaron sen luz por unha tormenta eléctrica. Esta tivo lugar onte ás 5:30 da tarde e algunhas vivendas estiveron sen luz ata as 5:30 da madrugada, é dicir, 12 horas sen poder encender a luz. Así que imos escoitar aos veciños desa zona, da zona norte de Santiago, que, como dicíamos, estiveron 12 horas sen luz por unha tormenta eléctrica. Máis de 1000 vivendas da zona norte de Santiago quedaron onte sen luz por unha tormenta eléctrica. A avaría comezou ás 5:30 da tarde, en algunhas vivendas a luz non regresou ata as 5:30 da madrugada. Sobre as 5:30 da tarde, máis ou menos, caeu un rayo así bastante forte, sinteuse un estruendo e marchou a luz de toda a rúa. Donde eu vivo había luz, pero outra parte que non había. Pola noite estaba vindo e marchando a luz. Eu salín sobre as 8:30 e ando ben todo por aquí a oscuras de todo. Sempre te dá un pouco máis de respeto. Dixeron que era por culpa de que cayeron os raios e que están intentando solucionalo. Tardaron moito en amañalo? Sí. E creo que ainda non está amañado de todo, Afectou a moitos veciños, non? Eu creo que a mitad do vecinadio de Meixón Frío. No 2025 xa nos pasou un par de veces, incluso con problemas que se estropeou a placa electrónica do portalón, os audífonos do meu pai, e sempre nos din que é a línea de San Cayetano que sufre unha avería. Non sabemos que sempre pasa nesa línea, pero sempre perjudica esa zona. Queremos que poñan unha solución porque sempre nos din o mismo. Corte de suministro eléctrico, polo que din chove sobre mollado e piden solucións. Miguel, cales son as posibles compensacións económicas por mor de apagamentos? Pois teñenos que compensar de todos aqueles danos que suframos na vivenda. Xa sexa, pois, por exemplo, un alimento que se nos perdeu porque se nos estropeou o congelador, ata o propio congelador que se estropea e temos que repoñer ese congelador. Entón, todos os danos que se produzan na nosa vivenda poden ser reclamados. A onde podemos reclamar? Primeiro, ao noso seguro. Pode ser que o noso seguro nos diga que non temos cobertura? Pode ser, entón temos que ir ao consorcio. De alguna das dúas formas sería o normal que teñamos indemnización por unha das dúas partes. O normal é que sí que este cuberto, non? Sí, o normal é que este cuberto o consorcio cubre sobre todo aqueles danos cando son algún tipo de catástrofe, algún tipo de anticiclón moi forte que produce pois unha riada ou algo meteorolóxico forte, digamos. Bueno, neste punto falaban de episodios recorrentes, así que habería tamén que estudar a situación, pero entre os exemplos que puñas precisamente, Miguel, era que se nos estrague pois un frigorífico, un arcón. Non só perdemos o aparello en sí, senón tamén o que contén moitas veces. Como podemos xustificar? Se temos o mellor o arcón cheo de comida, podennos compensar económicamente por esa perda? Sí, o máis fácil sería conservar o ticket da compra, pero o máis habitual é chegar a casa e tiralo ao liso. Entonces, se non tuvésemos nada máis que, por exemplo, unhas fotografías ou o noso simple testimonio, si é unha compra considerable que ao mellor xa temos que reclamar unhas cuantías importantes de cartos, podríamos incluso solicitar un perito que valorase eses bens. Bueno, que sí que soen enviar. Agora que mencionades e falades do normal, o normal cando acontecen estas cousas hoxe en día é que chames o seguro e o normal é que rematen, ademais de cos teus electrodomésticos, coa túa paciencia. Porque non sei se tedes unha experiencia... Polo de agora non, pero... Claro, porque chamas o seguro e moitas veces cando decide repoñen os electrodomésticos, non, se son de máis anos, se teñen máis de 5 anos ou de 10 anos, é dicir que xa na atención ao cliente por teléfono, obstante, como moitas veces alongando toda esta situación para que realmente desistas. Sí,
tamén é bastante habitual que dende a propia aseguradora che digan non está coberto e ao mellor a túa cobertura sí que che permite esa cobertura. Entonces, hai que ter un pouco ollo nas condicións que temos na nosa póliza e entendelas de algunha maneira. E se non podemos chamar a outro tipo de estamento que vele por nosos intereses? Podemos solicitar a axuda cando o seguro nos di que non a defensa do asegurado, que é un pouco unha institución que intenta velar, pero bueno, o propio seguro... Soa moi mal eso, Miguel. O propio seguro está un pouco detrás da defensa do asegurado, entonces non é moi independiente, digamos. Vale. Bueno, pois estas treboadas, esta meteoroloxía adversa que ás veces nos trae este tipo de problemas e outras veces o que nos trae un bo susto, como no caso que nos ocupa. Imos falar agora cunha veciña de Ferrol que onte mesmo pola tarde, bueno, literalmente volveu nacer. Ela camiñaba soa pola rúa cando un rayo caeu xustiño o seu carón. Marián Bouzón, moi boa tarde. Hola, buenas tardes. Dixen eu que volviche nacer porque entendo que o sentirías como iso, pero contanos como sucede isto e como reaccionas ti ante unha situación tan extraordinaria. Pois saía da casa e cando saía da casa non chovía. Pero de repente, nada, vi uns pasos, empezou a descargar unha tromba de agua tremenda. Nada, escapei correndo por unha acera para intentar resguardarme debaixo dali dos balcóns que había nos portais e de repente caeume un rayo, pero, o sea, non no pé, no, lóxicamente, pero case no pé. E que notache ou que escoitache? Como se vive ese momento? Porque ás veces cando caen moi pretiño de nós, parece que os temos mesmo en riba, non? Porque todo se pon a tremer e ademais hai unha luz e un... Pero cando che cae ao lado, que é o que notas exactamente, Marián? No, foi todo como moi rápido.